Permítanme facer unha breve cronoloxía dunha iniciativa moi estilo Rueda, moi estilo Partido Popular, que serían estas iniciativas foguete. Ruido fan muchísimo, logo tú miras para arriba, nada hai, como moito fume e a varilla. En marzo de 2021, Fabiola García anuncia que nos vindeiros días presentarán a Estrategia Galega de Atención á Soidade non desexada. En setembro de 2022 recriminámoslles desde o Bloque Nacionalista Galego que non se estaba facendo nada, que non se fixera nada, que non se aprobara nada e que cando ían facelo. A resposta da Xunta que era inminente. A Xunta presentará nos próximos meses a Estrategia Galega de Atención á Soidade non desexada. Un ano máis tarde, en xuño de 2023, seguían sen facer nada, o Bloque Nacionalista Galego volveu traer a este Parlamento a necesidade de que se aprobase e publicase a Estrategia da Soidade non desexada, que se remitise antes de rematar 2023 a Estrategia Galega da Soidade non desexada. Nada mandaron, obvio. Maio de 2025, Rueda anuncia que a Xunta reforzará a súa estrategia contra a soidade non desexada, que ninguén viu, con novas medidas, como as redes de apoio local ou o teléfono específico, e a min como que me quería sonar a cousa. 26 de abril de 2021, crear el teléfono de la soledad, censos y lanzar redes locales de detección, medidas de la estrategia gallega contra la soledad no deseada. Puro estilo Rueda, puro estilo Partido Popular, fume, varilla e kilos de propaganda fogueteira. Eu, se fora vostede, subía aquí, agachaba a cabeza e o primeiro que facía era pedirlle perdón á xente por levar 4 anos ríndose na cara de todas as galegas e de todos os galegos. Así é o PP.